tardes a todas e todos. Aquí estou ben acompañada co público da Estrada de Silleda, que é unha maravilla, no mellor programa do mundo, no mellor programa cos cociñeiros máis díscolos. Xulio, que faz aí? Estou facendo filloas, porque estamos no tempo. Entón, non sei o que vai tocar, pero malo será que non podo usalas, eh? Pero vamos a ver, claro, eu creo que é porque como está o público estamos no tempo de na súa terra, de Silleda, digo, das está o seu filloas. público. A min, eu non sei se lle gustará moito isto a túa compañeira. Begoña nunca lle gusta nada, nunca está conforme, entón... Pois, Begoña, por favor, pasa para dentro, porque quitas moito que dicir. Un aplauso para Begoña Vázquez. Calquera aguanta, ahora. Ai, que me matas. Begoña, veña para aquí pro medio. Estou facendo filloas. Tú crees que isto é normal? Pareceche normal que este home hoxe teña todo o equipo do seu lado? No. No, mitad. Non é moi normal que estexa aquí cociñando, eh? Pero ahora ti Vamos a gustan ver. churretos. A mí Eu sei que sempre. és unha muller de armas Sí. tomar. Sí. Moi Sí. ben. Entón, hoxe tens que Todo lle conquistar parece ben, ademais. a convidada de hoxe, bueno, é a toda a súa xente. Claro, que hoxías tanto son todos de Silleda. E sabendo No, que da este Estrada home, tamén. aínda por Estrada. riba, está xogando, facéndoche competencia desleal, adiantando o chollo. Sí. De que? No, non sei que facer xa, Cociña en directo. Non sei se meterlle un sartenazo. As cousas Se lle dá gustan moito as pintan filloas. negras aquí na cociña da Voltas co Prato. Imos ver que nos propón Marisa, casualmente de Silleda. Ah, Hola, son Marisa, son de Silleda, de Breixa e veño a ver se me poden facer uns canelos un pouquiño rápidos, porque eu os fago, pero lévame moito tempo. A ver se os cociñeiros se atreven a facerme unha cousa rápida. Mando un saludo a todos os de Breixa. Moi ben. Canelóns para comer, pide Marisa, porque di que lle leva moito tempo. Moi ben, eh? Moi ben, non? Moi ben Moi ben, moi traído, ben. moi ben traído. Gustan os canelóns? A mí encantan os canelóns. E Moi aparte ben. deso, digoche unha cousa. son perfectas as miñas filloas para eses canelos. Pero por que te Son Xa está él, perfectas. pero está él Son probando o seu perfectas. momento. Gracias, Marisa, de Breixa. Pero por que fas estas cousas? A ver, fala. Porque todo me parece ben, porque senón... Como claro, ti que es tan bueniña. Ai, hoxe, vou ter que sacar o silbato. A ver, como Falo, é? eu, sí. A ver, Mira, eu conta. vou utilizar as filloas. No sitio da pasta vamos a utilizar unhas filloas, vale? Que xa leva aí. Xa leva aquí. Que xa lle leva un traballo, cousa que a muller non quere. Hai 22, polo menos, aí. Ah. Entón, mira, o que vou facer é unha boloñesa. Vamos rincher as filloas ca boloñesa, despois vamos facer todo igual, unha bechamel, vamos ratiñar no forno, tal, pero sustituimos a pasta polas filloas. Ah. Isto, por restos do cocido, é perfecto. Ah, ese que está moi ben agora por inverno. Temos carne, O temos que pasa que auga, Marisa, como ben di Begoña, quería algo que levara pouco tempo. pero Sí. isto leva pouco tempo. O bo é que xa faz tamén xa as feitas de firmes. víspera. A ver, eu só penso unha cousa, eu estou sin facer nada. E tú sí. ahora mesmo xa estuveches traballando. Bueno, pero pouco, eh? Isto Bueno, faz con bueno, gusto, porque bueno, isto mentre bueno, fas isto, bueno, tomas un viño, tes un conto, Veña, comes un chourizo. quedounos claro, a parte de Xulio, ahora falta saber que fai Begoña, entón, contra isto. Pois é Que este desacato. Tiña que traer langostinos para superar isto, claro, conquistar a Silleda, porque neste caso, claro, a ver, eu estou Si lle terra de mar, langostinos. E eu somos moi de Claro, langostinos, pero tamén. seguro que lle gusten, porque no interior a nós gustanos o marisco. Entón, luras, Moi ben. e Luliñas langostinos. e langostinos. É unha bechamel con moita sorpresa. Ah, Oh. Moita sorpresa. encántame cando Begoña se pon misteriosa porque nos pode sair con calquera Con calquera tontería. Uns cousiña. fideos que hinchan. Sí, Unha torta de chourizo. Unha torta de chourizo. Iso é o que me gusta a min, que aquí tamén vimos a pasalo ben. Pois empezamos a cociñar, a ver como nos Vamos alá. sorprende Begoña. Imos campá. A ver, Bego. Vamos a botar. Mira, un pouquiño de aceite. A ver, as cabezas hoxe non as aproveitamos. Non imos chupar a gamba. Vamos descoordinadas. Pero eu sempre. Non eres tú. Por iso me gusta facerche bailar. Non eres tú, son eu. Imos ter que ir con cañotas a bailamos. Pois era que me facía falta. Facemos parella Tú ti non, máis tú eu. ainda vas ben, Bueno, eu bailo na verbena, eu bailo os pasos dobles, unha cumbia e un merengue. Non, eu non bailo nada. Para de contar. Eu farei outra cousa, pero chamar de bailar eso non Bueno, é. ti cociñas. Claro, a ver, cada un ten que dar ben unha cousa ou algo, por menos, aunque sea... Bueno, menos mal que se me dá un pouco ben cociñar. Zapateiro aos teus zapatos. Exacto. Que estás facendo, Vamos Bego? a engadir, mira, o lagostino. Ai, mira, que me caiu un aquí. Vamos a engadir o lagostino, temos aí unhas luriñas. Vamos a picalas. Isto é para facer o recheo. Para facer que o tedes aí recheo. as cantidades polo que vexo aí na Mira, pantalla, isto 300 gramos son de uns langostinos. canelóns de 10 minutos.
Vale, entón, ti adecúaste ao que di a nosa Home, convidada. eu tiña que ir fiando o máis fino posible. Vale, pero tendo en conta que o noso programa dura 30... Pois que vas facer o resto do tempo? Podes facer unhas filloas. Pois mira, o resto do tempo, dixo unha compañeira fai tempo que había que facer televisión. Moi ben, moi ben. Despois de 3 anos no programa, De 3 e medio. conseguimos unha fiara da televisión. Temen que aprender algo, claro. Aí vai, Moi ben. mira. Mira, isto, como sempre, marisco e peixe, pouca cocción, vale? En plan, neste volta e volta. Claro, volta e volta, sin botarlle sal. Vamos a botar sempre sal, despois, cando estén xa Sen cociñados. botarlle? Sí, non lle vamos Claro, botar por qué? sal. Porque merman o... No, porque perden un poquinho de auga, entón non nos interesa. Pois mira, unha cousa que xa Vale. facía eu sempre mal. Así, e depois, no final de todo, vamos a engadir sal. Aí están a tope. Que vamos a facer neste caso? Vamos a marcalos primeiro o lagostino e o chipirón, e despois vamos a botar a verdura. Xa nesa salsiña que nos queda do lagostino, o do sabor chipirón, do aceite, do non? sabor do aceite, xa vamos botar. Vamos retirar isto, vamos a engadir un allo, un poquinho de cebola e un poquinho de zanahoria. Vale, me parece moi ben. Que pensades na casa? Chamade 664 48 34 19 e contádenos que tal. E tamén estade atentas ás nosas preguntas de concurso porque sabedes que temos 2 preguntas de 50 euros cada unha. Na Na televisión do Canelón. Moi ben, xa rima e todo, xa é superior. Ademais, recordamos que hoxe é o último día para participar no noso segundo concurso de gastronomía e fotografía. Sí, sí. Tedenos que enviar, recordamos, as receitas do Samaín, as que fixestes de Samaín, e mañá imos dar o premio, ou seja que últimas horas para participar. Sabedes que podelo facer no noso WhatsApp ou tamén nas nosas redes sociais, no noso Instagram, por mensaxe privado, mandádesnolo e podedes gañar un libro do programa. Mañá resolvemos. A ver se van mandar dunha cabaza. Poden mandar mentre sea para comer. Claro. Algúa xa nos chegou, algunha cabaza Algunha así, cabaza, coa vela dentro. Eso non vale. Eu xa mandaba unha desas, o que pasa que, claro, non vale. Pero é que a verdade é que nos están chegando moitísimas cousas e ben bonitas. Dedos, terroríficas. Bueno, que a xente é moi... Sí. Hombre... A veces animan que Unha receitas do pasada. Benres, que non sei se chegou algún cerebro de Xulio, non me Buah, que acordo. celebro, Que maravilla, está moi chulo, Quedou moi ben, Moi ben. moi ben. Bueno, Bego, pois deixo-te aquí que ahora vas pasar a verdura, non? Vou pasar a verduriña. Hemos ver por onde vai Xulio, cantas dúcias de filloas leva este home. Un montón, contas. Quero ser unha filloa. Pero non me digas que non é galego. Sí, é agora... Tanta pasta italiana, tanta historia. Pero non, pero vamos a facer con oso. Está moito máis Canelón rápido. galego. Isto xa temos feito donde? Podemos chamar canelón de saídres? Canelón un montón. Canelón un aquí, montón, mira, ok. canelón, mira que montón. Bueno, Canelón. Mira, aquí estou pochando unha ceboliña pequena, vale? Cortámola así picadiña e que se va pochando un pouco. E aquí teño touciño entrefebrado afumado, que xa o piquei tamén, e carne Todo picada. picadiño. Vale? Carne picada, mitad porco, mitad tenreira, máis ou menos. Entón, agora o que vamos a facer é pues, unha boloñesa clásica. Na vamos a especiar porque queremos que sepa algo a filloa tamén. Vamos a botar solo a carne, o touciño, un poquinho de sal e nada máis. Despois facer unha bechamel convencional, unha bechamel pa que nape, vale? Con 70 gramos de fariña e 70 de... E iso 70 que de significa? manteiga. Que sea licuadiña? Claro, que nos cubra despois o noso canelón. Pois Decir, moi a nosa ben. filloa. Entón, mira, aí xa temos... Unha a receita cebola así un pouco máis de pochada. outono, non máis do Claro, frío xa, agora que Esta é estaba unha filloa, receita xa de- parece que empeza a apetecer. Claro, de prato único, isto é prato único. Vamos a pillar que teño aquí. E despois ten a sobremesa tamén, boto un pouco de mel. Pero isto o que decía eu, isto con restos do cocido, incluso ca verdura, sofreímos un poquinho a verdura, botamos a carne moi picadiña e tal, botamos tomate ou non, e renchemos e temos un platazo, Bueno, con todas as obras, o Claro. canelón é moi, por iso moi resolutivo. Hombre, isto Pois imos ver que pensa Me gusta Marisa. a todo o mundo, Parece que metemos a Marisa. Veña, pa dentro. Pois que pase con un fortísimo aplauso Marisa de Silleda. Vente aquí. A ver, Marisa, ven xunto do teu medio veciño. Non se coñece a Xulio? Coñecíala, Xulio? Sí. Entón veralo na tele, aí, No, xolando. e vexo na calle tamén. Home, eu son moi de calle, Sí. Verdad? Pero coñecedes vos en persoa, coñecíalo? Ou só no, de vista? falar eu penso que non, verdad? Non temos falado a veces. Sí. Sí, a veces sí. Bueno, pois mira, Marisa, eu vouche facer uns canelós, pero partindo das filloas. Vale, entón o que vamos a facer é facer como se fora Que che pasta parece? e vamos a Bien, enrolar bien. os... Ese
as filloas, vamos a facer uns canelos. Xa, moi ben. Ese A é de gusto ou de disgusto? Ben. Bueno, menos mal. Dicías ti no vídeo que ti fai os canelóns. Sí. E normalmente como os faz? Bueno, con pasta da comprada. E leva-me máis tempo. Claro. E recheos de que? Bueno, depende de bonito, do que teño na casa moitas veces. Aproveitar o que hai, non? Exactamente. Que é o que se fai nas casas. Castillós tamén pode facer de bonito, eh? Sí. Mira, vamos a botar un poquinho de aceite porque parece que queda un pouco seco, pero ainda que non este... Vale. Bueno, Olha, así eso. que empeza a soltar a graxiña Sí, ahora se empeza a soltar o touciño entre a graxiña febrado. É que eso, Esto touciño, simplemente fai que se unha nos gracia cociñe, no medio que... claro, que se nos cociñe un poquinho a carne, e xa lle botamos o tomate e xa empezamos a rincher, eh? Claro. Ten boa pinta, non? A cousa pinta ben. ten, Hombre, xa. esto é unha Marisa mira maravilla. con vos ollos. Sí. Así me gusta, Marisa. Sí. Pasa que a outra ten langostinos, entón eso é un problema. Ai, bueno, Eso é un tamén. problema. A outra Begoña Tamén, bueno. está Ai, a ver, toda concentrada. imos tamén. ver os lagostinos. A ver, por onde... Que fas facer agora? Porque non me quero perder Un nada. poquinho máis, e boto un par de culleradas de tomate e xa empeza a rincher aquí. Vale. Tomate, salsa ou... Un poquinho de salsa de tomate de Salsa. sí, porque ten que ser express, isto ten que ser todo express. Xa. Imos para resolver unha cea rápida, por Sí, exemplo. sí. Cea de hoxe. Bueno, un xantar, porque un xantar. se facemos de atún que son máis lixeriñas, pero bueno, Eu era para animar a que vayan agora ao super, home. Ah, pues veña. Vamos con Bego. Ven por aquí, ponte aí no medio. Por nada, eu teño que conquistar. Bueno, pues a ver, sabes, a ver, sí. E intentarei, no, con chipirón e langostino, que che parece? Muy bien. Sí, gustache. Muy bien. Mar de muy bien. peixe. Bueno. Nada de panceta, ni come eso, non. Hai gustos para todo, máis de festa, Ai, logo. sí, pero- Un pouco máis de festa. Xa. Pode ser un pouco de preparación do Nadal. É que xa telos aí picados, os Mira, langostinos. xa no. refoguei primeiro o lagostino e o chipirón. Mira, está soltando un pouquiño de auguiña, vamos a botar tamén aí. Así. E despois saquei nos peste plato e refoguei aquí a verdura. E aquí vaime coller o sabor do lagostino e da lura. Ah, claro. Botei un pouquiño de sal para que se nos faga un pouquiño antes a verdura, porque así tardase menos tempo. Claro. Que che parece, Marisa, esta proposta? Moi ben. Como va? Poñencho difícil, Oh, E mira, depois temos esta pasta, que por Trágame exemplo... tierra. Eu, por exemplo, normalmente fago a pasta, pero isto é moi socorrido. Hai non todos os supermercados, e ves que é unha pasta fresca, moi finiña, que simplemente a vamos a enrollar, vamos a meter ao forno, vai estar feita. E xa está. Xa está. Son unha maravilla. Home, son unha é nada de andar fendo amoado. É pasta fresca, Filloas, non? é nada por estilo, é que hoxe teño que vender moi ben. Claro, a ver, non son de Silleda, son de Monterrey, eu son de Ríos. Endes. Que Vale, maravilla. entón esa pasta fresca, para a xente que non coñeza, que podemos atopar nas neveiras do Nas neveiras do súper. súper, donde hai a pasta, a pizza, os sándwiches estes que veñen precocinados, Porque que non están nada Begoña é bons. experta en descubrirnos cousas novas. As amas de casa de Galicia. Claro que sí. Bueno, Marisa, Que buena pinta. así están as cousas por agora. Ai. Non sei Vamos a botar aí. se che vai máis ollo por unha que por outra. Levaba as dúas. As dúas valas As probar. dúas, sí, pero... Despois hai que decidir. Bueno, vai ser difícil, Bueno, pois de momento vouche pedir que te vayas aí sentar aí cos teus veciños e vas pensando e tamén recendendo, que iso axuda moito. Imos dar un forte aplauso a Marisa de Silleda. Hoxe cociñamos canelóns rápidos. E por que rápidos? Porque hai veces que queremos unha comida saborosa e non temos o tempo necesario para dedicarlle. Os canelóns non son saborosos, son escandalosamente deliciosos. E non é complicado nin facelos, nin darlles un xeitiño. Podemos meterlles calquera cousa, carne, peixe, marisco, verduras, incluso as sobras do domingo. Con salsa bechamel e queixo relado por riba, resolves nun momento. E se inventas un pouco como a Xulio, que usa filloas para os seus roliños, ou unha pasta fresca que se fai nun vira-vira, pois xa non tes excusas. A miña recomendación, probade algunhas das nosas propostas e xa nos conteredes, como sempre. Estarán todos os detalles en @avoltascoprato. Agardamos aí as vosas propostas e as vosas fotos. Imos con Xulio. Pois mira, xa estou facendo os canelós, Bueno, xa estamos aí... Estamos. Xa fixeches seus, de ventaxa xa. No, acabo de facelos. Isto faise moi rápido, mira. Collemos un pouquinho, estiramos ben a filloa, botamos un pouquiño do recheo. Botaches de salsa de tomate ou non? Sí, botei un par de culleradas, vale? Mais ou menos. Botei así co bote, pero un par de culleradas. Entón, agora cocemos volcamos un poquinho así, pechamos os dous laterais para que non se escape a carne
Pois é moi boa idea isto, E agora enrollamos. E temos uns canelós, vamos, de ración, estupendos, E ti lembras as cantidades do amoado? Para dicirles a xente? Sí, mira, estos son... A ver, déxame pensar, Que a min interesa. 150 de fariña. Vale. 3 ovos e medio litro de auga. 150 É un de chisquiño de fariña, sal. mira, vamos a corroborar en pantalla. 150 de fariña, 3 ovos, sal e medio litro de agua. Correcto, Moi ben. Xulio! 50 euros! Levei? Non. Non, vai por aí. Entón, mira, vamos a facer 4, con media dúcia deles xa temos pa 6 persoas, porque isto é con isto como unha persoa. Pois mira, isto xa dá para o segundo libro de receitas do Voltas co Hombre, Prato, cando dá, sexa. pero só este plato dá para todo o libro, Polo de pronto temos unha cita o sábado, creo, Sí. Pois contalle a Galicia. Onde? En Ourense. En Ourense. O que pasa non me acordo o nombre da librería, porque eso Tanco. sabe cañotas. A Como? librería Tanco. Librería Tanco, 11:30 da mañá o sábado. Estamos o señor que non sabe nada de cociña máis eu. O que está bailando. Eso, o bailarín. O bailarín. Cañotas e Xulio estarán aí asinando, facendo fotos con que nos acerquedes. Eso é. O que queira, non é obligatorio, Contando contiños do programa, Sí, aventuras. contando o que nos fan estas señoras fora das cámaras, que nos martirizan moito. Sí, eso che mala cara. Secretos de cociña de Begoña. Sí, No, hombre. vamos pasar un bo rato. Achegadevos por ali, que é a boa hora, ainda vos dá tempo despois de facer o xantar, ou ir antes tomar un vermú. Bueno, estas que sobran Eu vamos a doilas. dar despois ao noso maravilloso público que temos aquí da Estrada de Silleda. Estas son para vos, xa. Ves? Bueno, mira, aí temos. Entón, agora que temos que facer con isto? Pues Eu unha creo que a bechamel. receita vende sola, non me falta que lle fagas tanta pelota Eu teño que aos facer a teus pelota, veciños, sí, non é, eso é... Eu son un bo veciño. Vamos a facer a bechamel, vamos para aí. Veña. Begoña, dixen, Rocío. Entendoche perfectamente. Bueno, Chámame como queras. vamos a empezar a manteiga. Pois o que che dixen, 70 gramos. Eu vou facer medio litro, vale? Entón vamos a utilizar 35 gramos. 35 de cada, porque para esta cantidade chégame con medio litro. E a bechamel é algo que o ideal é facela e consumila, salvo que fagamos unhas croquetas e conxelemos, pero non é tan moi boa de recuperar. Entón faz máis cantidade, Eso, claro. entón teño pa medio litro. Entón temos aí, ahora a medida que vai desfacendo esa fariña, xa botamos a manteiga, botamos a fariña e deixamos que se nos toste hasta que teña que cor. Unha fermosa... Cor dourada. Eso, É unha lección, a primeira lección deste programa, fermosa cor dourada. Sí, sí, sí. Bueno, pois eso está encaminhado, Ya eu quero está. ver se me deixas ir ver a de Bego, porque me dixo que é moi era curiosa, sorpresiva. A de Bego é moi curiosa. Sí, sí. Pois deixo-te aquí, que isto Veña. xa está máis que avanzado, falta o leite. Claro, Imos ver eu cando a Bego. teña vou ir ao forno, espero por ti, espero por ti. Chámame, que eu vou. A ver, Bego, Vamos chipirón. allá. ¡Ey, que se nos pega bechamel! Momento extremo. ¡Ey, chipirón! Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol. Que é un programa de cociña, humor e grandes temazos. É amor. Bueno, mira, temos a bechamel. Caracterízase Sí. porque é unha salsa blanca. A bechamel. Sí, Pero de repente apareceu a tinta de calamar. xa estamos. E con que a convierte? Claro, mira. Como leva calamares, que solta o calamar cando se asusta? Pois tinta. Exactamente, pois isto é o que vai soltar. Entón, este é un bechamel asustado. Un bechamel asustada, ponse negro como un pote. Aí vai. Aí. Pois entón, veña, pregunta de concurso. De que fai Begoña hoxe os seus canelóns? Lagostino e lura. Moi ben. Dixeno mal, langostino e lura. Lagostino en galego Lagostino. normativo, lagostino e lura. Pero Vale. entendémonos perfectamente, podes dicir langostinos. Mira como se convierte, xa se está convertindo. 664 48 3419. Mira, mira, mira. Xa se está asustando o bechamel. Mira, mira, como se puxo. Mira, ala. Xa Moi ben. temos. E agora, esta pasta é moi fácil de traballar. Vou limpar isto aquí. Mira como... Ah, Que marrana, Queres saber que eu nunca fixera un a bechamel tinta. hasta que cheguei a este programa? Bueno, Vío a facer, verdade, me para preguiza. todo hai un día. É a verdade. Levo Pero unhas cuantas aquí. Mira, ves é que isto? isto, mira, Sí. faise nun As plis. túas cantidades son como as de Xulio. Eu botelle un pouquiño menos. Creo que Xulio fai de 60, non? De 70, e eu de 50. Mira, pois que era cara máis Un pouquiño máis líquida. Entón, aquí o que facemos é, esta pasta que xa ven lista, podémola facer con cualquier cousa. Un botiño de salsa de tomate, un pouquiño de atún, un pouquiño de queixo, xa facemos uns canelóns. Vale, algo rápido, así, para que non teñamos moito... Os que non teñamos moito tempo de cociñar, pois eso, pois uns pouquiños guisantes, un pouquiño de xamón, xa facemos tamén uns Pero, canelóns. Bego, de que era este recheo? De lagostinos e lura.
Chamade, lagostinos e lura. 50 pavos. 50 euriños, pode ser para vos. 50 pavos. ¡Oh! Tú imagínate que lle mandáramos depois a xente 50 pavos. Sería moi característico este programa, podríamos facer. Un camión de pavos. Hola, María Graciela, de Gondomar. Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo Sí. estás? Yo bien, e ustedes? Pois nos aquí divinamente, xa ves, Non arrecendendo. xa coito, que teño unha festa negra. Faltaba eu aí. Faltabas ti para probar, porque recender, xa che digo que recende que dá gusto. Oh, Mira, faz canelóns na casa. sí, estou vendo da casa. É normal, e ti falos algunha vez? Ou non sueles que No, llevo llamado, pero ya está lleno la cobertura. No, creo que non nos estamos entendendo, pero bueno, é igual. Creo que tiña pouca cobertura. Creo que tás pouca cobertura, non? Imos ver se sabe a pregunta, se che podo dar 50 euriños, vale? Aí vai, aí vai. De que son os canelóns que fai hoxe Begoña? De calamares y langostinos. Moi ben. Moi ben, 50 euriños que levas. Pois mira, ¿Qué? cando queiras, vente aquí e xa probas. Sí, pero eso es en La Coruña. Estamos en Ordes, entre Coruña e Santiago. Ah, Ti cando queiras vente por aquí e traesnos unha receita, vale? E xa falas con estes dous e faste fotos. Vamos alá. ¿y cómo recojo los 50 euros? Xa nos poñamos en contacto contigo. Ti tranquila que xa Bueno, chegar, vale. vale? Historias. Xa temos Eso os te teus di Vale, datos. gracias. Gracias a ti. Un bicazo moi grande, chao. Vamos ao forno, Ro. Veña, imos Vamos alá. Chao. Imos ao forno. Vamos alá. A ver. A ver se podemos ver os dous. Facíanme falta unhas bandeiras. Imos ao forno. 1, 2 e 3. Vamos. Abrimos fornos. Vamos alá. A gratinar. Hasta que colla unha fermosa cor dourada. No, meu é negro como un pote. O que lle dé tempo, o que lle dé tempo. Begoña, pois hasta que abra Xulio, vai ela tamén. A ver, Jules, que faz? Bueno, mira, eu, como vou gratinar só a bechamel, agora que vou facer é relar un poquinho de queixo deste queixo de vaca curao. Vamos picar un poquinho de verde, vamos mesturar todo, despois esparexámoslo por riba. Moi ben. Vale? Non estás? Pois aquí xa está todo o peixe vendido. Hombre, aquí se está. Vou ver que opina o público. Veña, a ver que din. Ai, Marisa, que papeleta. Sí, tamén nos dijo. Pero, ai, mira, é unha cousa que... Diche é fácil. O padel non engaña, Despois ti probas e xa che vai a intención por un ou por outro. Xa, penso eu, pero... Xa vexo que vai ser complicado. A ver, o certo é que tes dúas propostas moi distintas, porque Sí. carne por un lado, Sí, e outro por un lado, unha cousa máis de mar. Sí, Fillós sí, por un lado, pasta por outra. Sí. Tes un menú diverso, polo menos. Sí, sí, sí. Bueno, sí. cumpliron as expectativas dun prato rápido. Va, claro que sí, claro que sí. En media horiña teñenche Sí, feita a comida. Sí, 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 é verdad, é verdad. Bueno, o de Julio leva un pouquiño máis porque hai que fazer as filloas antes. Polas filloas. Aí vamos a restar un punto. Pero, Espera. claro, pero o de Begoña xa no momento é maravilla, claro. Agora, tesme que prometer que vas facer algunha destas receitas. Ai, fajo, E cando... mandarnos a foto. Bueno, Xa non che pido un tupper, Bueno. Xa non che pido un tupper. A ver, pídeme a foto. pido un foto, eu pediría un tupper, pero Vale, seguramente. vale. Pero non hai tanta confianza. Vale. A ver a xente do público. Alguén vai facer estas receitas? Que levante a man o que queira probar esta receita. Unha, dos. A ver, quen cree que ten que ganar? É que claro, que é moi complicado que a xente de Silleda. Xulio Mato. Ninguén. Home, non me joder. Ui, non me... Hai grilos Tacho aquí. boa, Quen tacho pensa que ten que gañar? Begoña Vázquez. Aí andamos, Juli. Non está moi participativo, Quen sabes? non sabe non contesta. A ver. Quen ten que probar para saber? A ver se ao final poden probar e terán a súa opinión e votamos. Vente comigo, Marisa, que xa chegou o momento. Imos ver se están facendo estes. Ai, mamá. Ven por aquí comigo. Ven por aquí. Xa está teñando año. Bueno, o año... Está chamando año por ti, por vos. O año Imos quixo a correr Xulio. tanto... Abre o forno, abrimos o O año forno. quixo correr tanto que non lle dou tempo a gratiñar, pero bueno, a estar quente. A ver, a televisión ten os seus tempos, Sí, Xulio. eso é Cociñao está está. claro. Bueno, vamos alá.
Cociñado está todo, Sí que se pero... derreteu, sí. Sí, derreteu, pero non... Bueno, non gratiñou, pero vamos a imaginarnos que isto está doradiño. Non doro. Mira que doradiño quedou. Que bonito. Hai que imaginar que ten unha Que fermosa doradinho. cor dourada. Claro, vamos a imaginar que isto está todo doradiño. E agora que facemos é cubrimos con este queixiño. Moi ben. Pois se non estaba rico, acabar de o poñer. Home, o queixo nos canelos, eso é E palabra del queixo señor. veña festa, onde hai queixo hai alegría. Entón, botamos aí ben queixo, e agora que facemos é vamos sacar un, para que probes ti. Moi ben. Un platiño. Pediremos un aplauso, non? Hombre, este é moito... Un aplauso, Xulio Mato. Claro que sí. Claro que Sacamos a ración para que probes despois. Oh, va. É fantástico. Que pinta. Imos ver a Vamos a ver un Begoña. canelón. Que pintaza. Vente comigo. Vamos A ver, allá. veo que estar esperando para que te salgan ben cantiños. Ábreme o forro, veña. Abro. Dalle aí, xa verás como notas o calor. Mira, mira. Sí, Isto pode inverno ben de maravilla. Aquí non hai trampa nin cartón, Vamos allá. Cocinhado en directo. Outra pintaza. Bufe. Mira, aí vai. Aí vai. Vamos alá. Esos negros como a noite. Sí, pero... Mira, mira. Aí vai, e agora vamos xa. botar así un pouquiño de queixo. Está ben, Para claro. darlle coloriña. Sí. Un queixo que é parmesano, pero de Galicia. Ai, Ai, Marisa, como te vas poñer? Vamos alá. Ai, ai, ai. Está ben, vouche separar así un para que Pedimos un probes. aplauso. Sí, home, loco. Pedimos un aplauso a Begoña Vázquez. Un aplauso. Fantástico. Claro que sí. Vente claro que conmigo sí. e vaste poñer na cabeceira da mesa mentras eles sirven os platos e imos facendo a pregunta de concurso de Xulio Mato. Ai, perdón. Non te queimes. Por que sustitúe Xulio a pasta dos canelóns? Por filloas, moito máis ricas, moito máis saudables e moito máis daqui. Moito máis do país, Moito máis daqui, todo. pero moito máis lentas. E moito Pero máis moito blancas. máis tempo. Moito máis blancas. Veña, Moito máis por que de tempo, sustitúe moito menos Xulio industriais. a pasta dos canelóns? Pois por filloas, chamade 664 48 34 19. E mentres chamades, Marisa, podes comezar a probar. Nos Que nervios. recordamos que nervios aí, ela dalle a cabeza. Sí. Dolle a cabeza. Que non- Lembramos a xente que é o último día, bueno, últimas horas, igual deixamos mañan pola mañan un anaquiño para que mandedes as fotos para o noso concurso fotográfico gastronómico de Samaín. Así que mandade cousiñas que levades un libro. E lembrade que o sábado este señor e máis cañotas E o van a que estar baila. en Ourense ás 11:30 na librería Tanco. de Vale, pensei que Ourense. eras 8. No, que trapollei porque me 11:30. estaban falando polo oído. Vide moitos, despois tomamos un vermú. A ver que chaman por teléfono. Manolo de Viveiro, que tal? Sí. Hola, moi boas tardes. Como estás? Bastante ben, bastante ben. Está vendo un programa que está unha gana de merendar que vamos. Home, pois imagínate toda esta xente que está aquí a recebendo. Como se va a poner? Estamos de unhas. Mira, estiveches atento ao programa? Moi atento, xa, demasiado. Con esa comida xa me contarás. Ímolo comprobar agora. A ver, pregunta de concurso. Por que sustitúe Xulio a pasta dos canelóns? Por filloa. Moi Muy ben. ben. 50 euriños que se van para Viveiro. Oye, menudo invento isto das filloas, que che parece? Oye, maravilloso. Además, é unha cousa nosa, unha cousa do país. Claro, sí. Claro, Por favor. Pois, Por deste que... favor, ten que estar buenísimo, Vente cando queiras, eu sei que Viveiro queda un pouco longe. Non sei para isto que dirá, pero... Eu penso que non se vai equivocar moito. Que di? Bueno, mandamos un biquiño enorme. Vente cando queiras, vale? Igual. Gracias por Chao. vernos. Venga, vosotros, Chao, venga. chao. Bueno, chegou o momento. Marisa xa probou tudo o que tiña que probar. Marisa, quen gaño a voltas co prato de hoxe? Xulio Non chudadito. ou Bego? Chudadito. Alguén ten que gañar. Bueno, pois damos ya este. Moi ben. A Begoña Vázquez! Contractor o pronóstico! Moi ben. Xentiña, o suborno de Xulio non chegou, pero damos fe de que está boísimo todo o que aquí facemos. Mañá agardamos a mesma hora. Quedan con hora